Moi boas a todos, especialmente á xente do mar. Estamos aquí en Costa Oeste Televisión para dar unha nova que me alegra dar porque é do meu pobo, de Ribeira. Concretamente é que será unha colaboración positiva entre o Concello de Ribeira e a UST para promover unha pesca sustentable. O Concello de Ribeira asociouse coa Universidade de Santiago, a UCC, nun proxecto dedicado a establecer unha etiqueta verde para a pesca de Ribeira, co fin de impulsar a pesca local con mínima pegada ecolóxica. Esta iniciativa, presentada o 22 de decembro no Comprado Municipal de Ribeira, ten como obxectivo fomentar a actividade pesqueira, respetuosa co medio ambiente, e facilitar e identificar o acceso a produtos sostibles, tanto a nivel local como galego. Durante o evento estiveron presentes destacadas personalidades, incluindo o vicerrector de Transformación Digital e Innovación, Gumersindo Feijóo, a técnica de transferencia e coñecemento Lidia Fernández, o alcalde de Ribeira, Luís Barral, así como os edís de Mercados e Sanidade e os patróns maiores de Ribeira e Aguiño. O proxecto tamén busca estimular o consumo de peixes e mariscos provenientes do mercado local, destacando a súa alta calidade, partindo da base de que Ribeira é unha potencia pesqueira. O vicerrector de Transformación Digital da UST, Gumersindo Feijóo, falou de que na cumbre do cambio climático COP 2023, celebrada fai uns días en Dubai, se estableceu que hai que apoiar a todos os sectores con baixa pegada de carbono. E con esta etiqueta verde, deixase claro que pescando o peixe así, loitase contra o cambio climático e tamén aumenta o seu valor ao cabo de uns anos. Na COP28 que acaba de ter en Dubai xa se estableceu claramente que hai que apoiar a todos aqueles sectores que teñan baixa pegada de carbono e un deles é a pesca. Entón, esta etiqueta o que ven a decir é que comprar peixe loitamos contra o cambio climático. Esa é a idea fundamental que hai que ter. Que o que ocorre? Que non todo peixe vai ter esta certificación, pero a maioría do que se vende na lonxa de Ribeira e na Plaza de Abastos ten esta ecoetiqueta. Por exemplo, un peixe de acuicultura non ten esta ecoetiqueta. Estaríamos facendo caso que nos dicen dende a COP28 que en Dubai e a seguinte que será en Kazajistán. É dicir, loitamos contra a emerxencia climática. E iso é a mensaxe fundamental. Os últimos datos que dan é que aumenta todo o que é etiquetado en verde nos produtos de alimentación, ao cabo de 2-3 anos aumenta un 60% o valor de venta. É dicir, venden máis, non é que con eso aumenten o precio de venda, pero sí que ten mellor saída. José Antonio Pérez Xieira, patrón maior de Ribeira, resaltou os beneficios de participar nesta iniciativa da Universidade de Santiago, salientando a mellora na comercialización, grazas ao aumento de elementos de rastrexabilidade e de recoñecemento do orixe. Se vimos aquí en Ribeira con moi boa satisfacción porque, bueno, pois creemos que nos vai a ser unha oportunidade para poder vender moito e mellor os nosos produtos, non? É unha cousa que vimos dicindo sempre, que os nosos produtos, as nosas proteínas do mar, o que é da pesca, son as máis ecológicas, son as que menos huella de carbono deixan, e agora por encima con esta nova etiqueta que vai, que todo, pois, bueno, pois que creemos que é fundamental para que a xente conoza e sepa o que está comendo na nosa pesca, non? É un compromiso para o sector, porque o sector sabe que ten que cumplir nos fundamentos, que ten uns requisitos que ese produto ten que ser totalmente ecológico e que non se pode levar outros produtos que non sean, non? O alcalde Luís Pérez Barral informou sobre a facilidade de identificación destes produtos, grazas ás etiquetas de pesca sustentable proporcionadas pola UST. Ven a reforzar unha cuestión que xa dentro do goberno municipal levamos tempo traballando, que é a de que consumamos produtos locais porque estaremos levando para casa produtos de grande calidade e tamén estaremos axudando aos veciños e veciñas de Ribeira. Non só
aos que traballan neste mercado municipal, senón tamén a veciños e veciñas que traballan nas vendedurías da lonxa, tamén aos nosos mariñeiros e mariscadores que están traballando pois nas nosas augas, non? Na ría de Arousa e nas augas do Atlántico, que podemos consumir nas nosas vivendas produtos de excelente calidade.